1978 e integrante de Porchantada desde o seu comezo no ano 2015. Como escritor ten dado un lugar de privilexio á memoria e ao rural, nomeadamente a memoria popular das nosas xentes na liña encetada pola Escola de Anales, por exemplo, no poemario Andar as apótegas ou na novela Evanxeos apócrifos. A memoria tamén é protagonista no artigo que redirixiu para o libro colectivo de Porchantada xunto á resistencia pasiva do campo, que xa estou denunciada por certo libro de así pois, memoria, resistencia e aldea son tres eixos na obra do Rafa que constitúen tamén a columna vertebral destas xornadas. Rafa titulou a súa ponencia Polos vieiros da memoria, a transmisión do trauma bélico na parroquia de Santa Cruz de Viana, que probablemente, sen que lo pretenda, pues ten unha carga poética innegable ao mesmo título. Así que nada, escoitamos de Rafa e gracias por estar aí. Moitas gracias a Elena por abrimos as palabras, sempre por escoitala. E, bueno, gracias tamén a vos por vir, porque xa inicio para hablar nos días da canción. Vir aquí a 10 da mañá, así un sábado, nesta temporada de festas. Entón, bueno, moitas gracias por virme escoitar e vir a asistir estas xornadas que eu creo que son, bueno, pois, moi necesarias e a verdade é que, bueno, enfocan o tema desde unha óptica que eu creo que fai moita falta, especialmente nestes tempos de desmemoria, como decía un pouquinho aí en súa presentación a Elena. Entón, vou vos falar tamén un pouco. Bueno, quero dar as gracias tamén ao Antón antes de nada. Teño que decir que o mérito do título non é só o meu. A vocación poética está tamén aí no Antón. Entón, bueno, entre a liada que me fixo así un pouco de que vos falar hoxe aquí e o seu estilo característico, pois saiu este título que é fermoso, o que me identifico, que é Polos vieiros da memoria, non? E eu quería enfocar un pouquinho máis que como unha ponencia, non? Como unha conversa, non? Así, a xeito introductorio desta xornada vai vir xente moi válida, con cousas que eu creo que son importantes para tratar. E quería enfocar un pouquinho como unha conversa amena, así que interrumpídeme cando queirades, eu vou ir presentando, aí vai seguir algunhas fotos, algunhas imaxes. Así que, bueno, agradecería tamén que calquera cousa, calquera curiosidade, calquera pregunta, calquera comentario, pois que fagamos e que fagamos este así algo comunal, como debe ser. Bueno, eu antes de entrar así un poquinho no tema, eu son da parroquia de Santa Cruz de Viana, como ben coñecedes moitos dos que estades aquí, amigas e amigos, está no Val do Faro, non? Forma parte de Chantada, obviamente, e é unha parroquia pequena, con pouca xente, cada vez con menos, e cada vez con menos xente que vivise, bueno, pois os momentos da guerra ou da posguerra. E xa sempre houve poucas ganas de contar, e agora, claro, a xente vai maior, entón, todo isto da memoria oral, que eu me sinto moi identificado, e depois falaremos un pouquinho, cual é máis difícil. Entón, bueno, os tempos son chegados para tratar estas cousas. Como vos digo, antes de nada, quixera falar así un pouquinho para contextualizar nuns temas que eu creo que son importantes e que eu veño dándolle voltas. Teño a idea de facer un pequeno poemario, libro, non sei o que vai sair, con estes tres eixos que eu creo que, especialmente desde que chegou a pandemia, nos configuran bastante como sociedade e como individuo. Non sei que pensades vos, vou compartir con vos, son tres ideas, creo que podería haber máis, pero enfocadas no tema que imos tratar, eu creo que son relevantes. Unha é, falaba antes a Elena tamén, non? É a desmemoria. E especialmente desde a pandemia. Non vivimos tempos acelerados, decía Simon Bauman que eran tempos líquidos, agora xa hai que falar de tempos gaseosos, non? Xa chegamos a outra fase. Proxectados demasiado de cara ao futuro, non? E aí está tamén esta expresión que se realizou no Barroco, pero a súa orixe creo que é no século IV, me parece, antes de Cristo, que é o do Carpe Diem, non? Carpe Diem é unha expresión que se realizou ao largo da historia en momentos especialmente de decadencia, non? No Barroco foi o gran esplendor do Carpe Diem, non? Viva a vida, non te preocupes de nada, proxéctate cara adiante, non importa o pasado, importa vivir o presente, pero presente con unha idea sempre enfocada cara ao futuro, que vai vir sempre vai ser mellor, aproveita o tempo.
non? E iso ten unha consecuencia detrás que é o abandono da memoria, non? O abandono do pasado e o desprestixio do pasado. E isto eu creo que dende a pandemia, isto que foi unha quebra, falase pouco das consecuencias da pandemia. E vamos a ir mellores, e vamos cambiar tanto, e eu creo que sí que cambiamos, pero non prestamos atención a as consecuencias que deixou. E eu creo que a desmemoria é unha delas. Eu vexo, cada vez máis, de xeito máis intenso. Tamén a xente non. O segundo aspecto que quería compartir con vos é, que está ligado a este tamén, é a falta de empatía. E eu creo que isto vai en aumento, non? Está un pouco relacionado tamén co narcisismo, non? Aquí que hai unha referencia de esa obra xa clásica de Luz Guattari, que é o antiadipo, no capitalismo e a esquizofrenia, tratas un pouco xa destes temas, non que o sistema no que estamos invócanos de cara ao narcisismo, non? Preocuparse por viva a túa vida, proxéctate cara adiante, de cara ao futuro, o que vai vir vai ser mellor e non desperdices o tempo, e se non hai empatía, tampouco hai capacidade de escoita. E iso é fundamental tamén para a memoria e para, eu creo que para configurarnos como individuos e tamén como unha sociedade responsable e colectiva, como debe ser. E o terceiro elemento, eu creo que é a autoexplotación, é dicir, a prisión na que estamos sobre a base da liberdade. Explico, esta é unha idea que algúns de vos conoceredes ao filósofo, eu sigo bastante, o Byung-Chul Han, é un filósofo coreano, aí o Xavier conoce ben, anda por aí, que ven a dicir que hoxe a palabra de moda é liberdade, pero unha liberdade que é unha liberdade falsa, vacía, non é liberdade no sentido de uso, non? Tengo libertad para tomar mis cañas e irme de viaje e tal, ese é o sentido da liberdade actual, non? Entón, o que ven dicir este filósofo, que eu estou bastante de acordo, é que encerra tamén de alguma maneira unha prisión, non? Hoxe, nunca nos explotamos tanto en base a afirmarnos que somos libres. Eu traio aquí unha cita dun dos seus libros, que xa era compartir con vos, é moi breve, antes de pasar xa ao meollo, que di o seguinte: nos sentimos libres, pero estamos completamente explotados, vigilados e controlados. En un sistema que explota la libertad, no se crea ninguna resistencia. La dominación se consuma en el momento en que concuerda con la libertad. E isto tamén ten consecuencias sobre a memoria, porque esta libertad, que é máis ben un libertinaxe, unha libertade pouco responsable, alexanos tamén da historia e da memoria. Noutro dos seus libros, que vos recomendo, é este, La crisis de la narración, un libro moi breve, di o seguinte: la modernidad tardía carece de nostalgia, de toda visión de lejanía, por eso carece totalmente de aura, es decir, tamén carece de futuro, existimos sin historia. Bueno, pois, con estas tres ideas, eu creo que defíndonos un pouco a todos tamén, porque nadie pode escapar un pouco do contexto do libro, que é a desmemoria, a falta de empatía, non? E a explotación, a autoexplotación en base á liberdade. Eu quería contextualizar un pouco a situación da memoria oral que nos chegou e como podemos transmitir tamén ás novas xeracións. Eu creo que aí hai unha quebra importante, especialmente desde a pandemia. Claro, xa apenas que a xente que, como decía antes, que vivise aqueles anos, é o gran parte da memoria oral que fomos recollendo, alguna delas despois comentarei para o proxecto de Voces en Nomes que fixera o Luis Instagram da Universidade de Santiago, buscando como estudiante, fixeron varias entrevistas por aquí. Moitas non foron válidas, eu creo que sí, porque, tiñan unha metodoloxía moi específica, pero a mí tamén me serviron para recoller unha serie de experiencias e memorias que, a verdade que me axudaron moito a entender o que pasou por estas zonas. O tema da memoria, da Guerra Civil, da República, a nivel historiográfico, é un tema que ainda non xera consenso. Esta semana li un artigo, non sei se vistes, do Grande País, sobre o revisionismo que está habendo sobre a Segunda República. E
E está vendo unha cantidad importante de publicacións, de libros, de pseudo-historiadores, que, bueno, intentan legitimar deslegitimar, ¿no?, o período democrático da República e poñer de manifesto que, bueno, aquelo era un caos e o que viñeron despois en xullo do 36, que viñeron salvar un pouco a situación, ¿no? Incluso, bueno, moito desto ten de fondo, ¿no?, no papel sobre todo do PSOE, claro, está con esa sensación. Na República, bueno, cuestionas incluso o voto, o dereito o papel do PSOE das esquerdas no voto feminino. Está habendo moitas publicacións neste sentido, non? Por iso que é un tema que é necesario reivindicar tamén desde a esquerda e desde a historiografía seria, non? E iso ten o seu aspecto positivo e é que mantén o tema vivo. Pero claro, neste mundo de redes sociais, de bulos, de mensaxes rápidos, directos, pouco empáticos, tamén ten un risco. E aí nos temos que ver, nesa contextualización. Bueno, sin dicirvos que antes de chegar ao que foi, bueno, os episodios que eu pude recoller do trauma bélico, sobre todo na zona de Santa Cruz, de Viana, falamos un pouco dos antecedentes, xa que falamos da República, do que foi aquí a República, do que eu pude coñecer do que foi a República, sobre todo o movimento agrario na zona de Chantal, que foi moi intenso, non? Bueno, aquí sobre todo Ana Cabana, que algunos de vos os estades aquí conoceredes, unha gran historiadora lucense, Castro de Reis, se non recordo mal. Bueno, de Ana Cabana hai que lerlo todo porque é moi grande, aparte sempre un componente de xénero feminista moi importante, e ten estudiado, bueno, bastante o movimento agrario, as represións tamén, as resistencias que houve, bueno, nesta provincia. E aquí na zona de Chantada, si que é certo, traio aí unhas fotografías, unhas delas que incluso creo que vamos pasar ao Xavier, se vais a sentir identificado, que son, bueno, fotografías reconhecidas a plazo, e son do contexto da República e aquí no Cantón, en Chantada. E a verdade que é impresionante e emocionante ver así, ¿no?, como a xente estaba politizada en todo sentido, non? Consciente dos tempos que estaban vivindo. E a verdade é que despois eso desmantelouse completamente, non? E a memoria que quedou sobre todo do movimento agrario é moi escasa, a xente gustaba de falar sobre o tema, non? Hai pouco o señor o Antón aí os estatutos, as contas da Asociación de Labregos de Santa Cruz de Viana, a verdade é que é emocionante, non ten que ser un tesoro de ver ali as firmas de tanta xente, homes na súa maioría, sí, pero ver a implicación que había, non, por cambiar o mundo, esa gana de transformar, non, de apartarse nos foros, de resistir hasta o último, de ser o último lugar de Europa de redención dos foros aquí en Galicia, e especialmente esta comarca, e que foron pagados, ben pagados. E a verdade é que é emocionante, non, ver así as prazas cheas, non, aí a Asociación de Agricultores de San Félix de Asma. Bueno, en cada parroquia había a súa asociación de labregos e claro, todo isto foi segado. En algúns casos con represión física, polo que puden saber, a ver, non son tampouco experto no tema, pero creo que non unha represión de chegando á morte, na maioría dos casos, pero si multas, e sobre todo, que é outra forma de represión, a máis violenta tamén, que é desmobilizando, tapando con silencio e dedícate a traballar e olvídate de cambiar as cousas. E iso foi a tendencia xeralizada que quedou despois da guerra. Isto tamén é un trauma, que temos que convivir. Antes de pasar outra cousa, que se me olvida, ven aí o que pasa que saliu moi mal a foto, non sei se veréis, bueno, non sei se está mal, que tuve pouco tempo, entón fixen así unha cousa. Vos interrompídome se veredes calquera cousa. Esta é unha cita da tese de Ana Cabana, que coñeceredes un libro fantástico, non? Entre a resistencia e a adaptación, xa o título xa é suxerente. E aí, bueno, hai temas que seguramente se van falar o mellor por aquí, porque ela recolleu tamén bastante historia oral na zona,
Non é este, que sería puxe mal a foto. Non é este. Pero como teño aquí no móvil, vou volver. Que é sobre a represión do movimento agrario, na parroquia de San Miguel do Monte. Agora teu home marchou para a guerra, está ali dicindo unha muller, unha veciña de San Miguel do Monte. Agora teu home marchou para a guerra, e é un problema que teñas aí toda a documentación de afiliación desa xente. Os papéis, o que se fixo con eles, foi tiralos a unha finca dos Navos, fixo un remo longo e ali os enterrou todos. Prova deso é que cando nós empezamos a arar, sendo pequenos, aramos co arado de pau e levantábamos libros enteiros e folios enteiros. Fixade nada a imaxe potente. Ela, pois, claro, fixo con todo o medo, con todo o que lle podía traer de consecuencias, claro. Salvou tamén de que se enteraran quen eran os socios ou como estaba montada a sociedade aquí na parroquia. Esta é unha forma de represión tamén sutil, non? Un acto de represión que xa, bueno, un mecanismo de defensa, non? E eu a verdade que sinto unha enorme pena de que todo isto, toda esa politización boa que había nas parroquias, nos sindicatos agrarios, que a verdade fose segada, pero segada a gadaña, porque hoxe, desde logo, está tirada polos suelos. Bueno, imos avanzando, tampouco me quero liar, vos cortar, non calquera cousa, ou se tedes calquera cousa, decid. Imos centrando xa no que é, aí tedes bueno, estes mapas aquí unha captura de pantalla do Instituto Xeográfico Nacional. Eu sempre non me gusta ir ao Google, porque no Google a veces despois salen como o Instituto Xeográfico, a verdade, que ten uns mapas moi xeitosos, aí veces, bueno, entrei na zona de Chantada, está, obviamente, Chantada, non? O Miño, e a parroquia de Santa Cruz de Viana, que queda uns 7 ou 8 kilómetros de Chantada, en dirección oeste, suroeste, non? Dende Ríos de Chantada, algúns de vos conoceredes. Bueno, pois aí é onde imos centrar un pouco as historias que agora vos vou contar, que a mí me chegou a través da memoria oral. Memoria oral que foi transmitida casi na súa totalidade por mulleres. Principalmente, as historias que vos vou contar son de miña avoa, pero tamén de outras mulleres, que, bueno, Antón coñecerá, algunhas delas que escoitábamos ali en lugares de conversa. É moi importante crear espacios de conversa. E estamos destruindo tamén. Os nosos espacios de conversa na aldea eran varios, unha era a Casa da Pena, onde estaba a Adelaida tamén, e outro era debaixo da nogueira da Casa do García, onde estaba aí tamén a avoa do Antón, e aí contábanse moitas historias. Tamén algúns homens, o Pancho de Guerra e outros veciños, que iban transmitindo esta memoria, pero claro, para que a memoria se transmita ten que haber espacios. Lugares para sentarse á sombra, ao lembrar. E eso sería un bom proxecto que quero acabar mellor os espacios de memoria. Lugares para sentarse, escoitar e dar motivo para que se abra unha conversa. Estamos cada vez máis individualizados. Bueno, pois nese camiño de Chantada ata Santa Cruz de Viana ocurriron historias que a mí me foron contando, que eu vos quero contar así, pois para transmitirvos tamén e compartirlas con vos. Aí estamos. Un detalle un poquinho máis da parroquia. Eu son ali no lugar de Vilameá, nós chamamos de Vilameá, igual que o Vilameá de seguramente o Sala por a tarde, o Vilameá de Arbozón, pero bueno, o estándar oficial que presenta os lados é Vilameá, non? Aí está o Outeiro, onde está o Antón tamén, e a igrexa de Santa Cruz de Viana, non? Que está xa, pois, cerca de Viana, no Val do Faro. E, bueno, aquí corren moitas historias. Unha delas que vos quería contar e que eu me transmitiron, non? En gran parte, pois, miña avoa, foi a presenza dos fuxidos, dos escapados, non? Os atracadores tamén, como se lles chama, por esta zona, non? Sí que é certo que, bueno, a maior presenza que eu creo que había aquí no Concello de republicanos, de fuxidos, foi por a zona do Miño, tamén por a propia xeografía e demais, e despois por a zona de San Miguel do Monte, Arbozón e demais. Eu creo que é onde hai máis datos de presencia desto, pola memoria oral, que é a maioría do que coñecemos deste tempo.
Despois está o caso do piloto, que ao final comentarei algo, e acho que tamén, que, bueno, iso é ben coñecido, verdad? Hai incluso, bueno, traballos publicados monográficos sobre el, como Leiré e outros, non? Pero nesta zona tamén están presentes os represaliados, os fuxidos, os escapados, os atragadores, como se intentou deslegitimar polo régimen. Santa Cruz de Viana está ao lado de Santa Uxía, somos parroquias sin máis, compartimos tradicións, o Corpo Santo, que é unha festividade única, temos aí neste lugar, e é bonito que haxe ese diálogo, que non sempre pasa, sempre hai a rivalidade entre parroquias, ali temos o diálogo, compartimos santa e santo e compartimos unha celebración. Entón, eu creo que eses vínculos tamén se transmitiron a estas épocas da guerra e da posguerra. Eu, polo que pude coñecer, a presenza dos escapados é maior na parroquia de Santa Uxía. De feito, Ana Cabana recolle nunha das súas entrevistas. Está aí. Falando sobre Xosé Castro Veiga. Pouco la porque eu detrás do deles. Bueno, falando das redes, dos contactos, era frecuente que familias que se coñecían, e neste momento o asociacionismo que falamos antes ainda estaba vivo, entón, que se pasaran os escapados dunhas casas ás outras, intentando, bueno, pois salvar a vida ou espantar a garantía. Entón, digo o seguinte, unha rede de segundo nivel foi tamén conseguiu un enlace de Xosé Castro Veiga, o piloto máis coñecido, está falando do enlace, como largo, nunha casa da parroquia de San Miguel do Monte. Bueno, por aí fai unha referencia tamén a Santa Uxía. Fixademos os vínculos que había entre espacios que non están tan cerca, porque de Nervozón a Santa Uxía, Santa Cruz, ainda hai Manaquiño. Foi cando empezou a haber o piloto por aquí, está contando. E o piloto, que o trouxo, entrevistou aquí co meu pai. Foi un que lle chamou Largo, que era de Nogueira. Que ese home, pois, foi o que lles deu a coñecer ao meu pai como enlace de estación. Un día estivo con eles en Santa Uxía, de Santa Eugenia, que é a Santa Uxía, a Santa Eugenia de Santa Uxía, dali, non hai outro. Os enlaces non se coñecían. Coñecían o que os presentaba e xa non coñecían a ninguna outra persona máis. Non se coñecían máis de dous. Os enlaces para que despois non houbera represalias. Non? Os enlaces son figuras fundamentais no mantemento da resistencia. Os enlaces son personas corrientes, non? Pues que teñen empatía ao sufrimento que falábamos antes, non? E que se implican tamén. E son figuras fundamentais, moitas veces anónimas, si que se fala dos... E é curioso, porque a figura dos enlaces a veces é difícil saberlas identificar, non? Nos fixemos unha entrevista para o proxecto Voces e Nomes, e ouvimos un compañeiro da universidade, ao guerrilleiro Camilo de Dios, na zona aquí non me sabe, estaba na zona de Antela. E costaba salía constantemente a conversación o tema dos enlaces, pero non se sabía identificar esas persoas, costaba dar con elas ou coas súas casas. Entón, bueno, neste caso, eu polo que pude coñecer en Santa Uxía, sí que había, bueno, unha casa que eu creo que era a casa do Soutelo, igual un tamén coñece algo sobre isto. Se queredes participar, comentade, porque eu sei que algúns coñecedes o caso, entón, e na casa do Soutelo, que, bueno, paraban moitos escapados e que cambiábanse con outras casas. No caso de Ligamián, eu polo que me foi chegando, non hai moitos datos, moitas das historias destes contou a miña avoa, paraban nas casas que tiñan cantina. Unha era a casa do García e sobre todo a casa do Bernardo, que está no fondo do lugar de Ligamián, na parroquia de Santa Cruz. E é certo que non paraba moito, porque, bueno, unha das claves disto era irse movendo e non parar demasiado nas mesmas casas, non? Pero, claro, que arriscaban tamén, era un risco, non? Era unha implicación. Por eso, moitas veces, cando se di que non, aquí non houve resistencias, non? Claro, non houve resistencias de metralladora ou de coller escopeta o pueblo, pero iso é unha forma de resistencia, é unha forma de resistencia activa tamén, máis sutil. Máis historias. Aí aparece unha imaxe dunha igrexa ben fermosa, uns
se era unha igrexa da igrexa de Santa Cruz de Viana. Aquí hai unha historia impresionante, que eu me chegou tamén por miña avó, sempre sale miña avó, e tamén o Pancho do Guerra, xa la van todos, para andar conversando. E é unha historia hermosa dos anos da guerra, identifiquei un poquinho pola información que me daba. E ten un trasfondo importante, porque resulta que, bueno, meu bisavó, eu creo que non estaba moi implicado políticamente, pero sí que era unha persona moi rígida. Ir á misa e tal, eso hai pruebas verídicas. Meu bisavó. E esta historia, bueno, pues aconteceu na igrexa de Santa Cruz de Viana, creo que en tempos de guerra, e é a seguinte, pois estábamos celebrando a misa, non? E entraron pois dúas mulleres do lugar de Viana, eran conhecidas como as caballeras de Viana. É curioso que sean dúas mulleres, non? Porque a falanxe tamén, nun sentido, foi liberadora tamén, non? Eso de romper, liberadora no sentido de romper con todo, non? Os fascismos a veces teñen tamén ese componente, hoxe estáse volvendo ver eso. E parece ser, bueno, esta historia contou a miña avó e ao Pancho, e que entraron á igrexa, interrompiron a celebración da misa e armadas. E, bueno, pararon a misa, entón, bueno, pues, un poquinho de pasa aquí, non? Deberon dar algunhas proclamas, algunhas historias, máis que nada como un acto de afirmación, non? Eran falanxistas. E parece ser que meu bisavó, pois, foi falar con eles, e digo, fora, e elas, claro, a sumisión era a norma, non? Entón, sacaron para fora a entrada, que é esa de baixo, que dá para ter vistos preciosos, para o Val de Faro, nesa porta, e diz que lle dixeron, contado por miña avoa, meu bisavó estaba casado con unha muller segunda de Viana, pueblo de Viana, era vecina. E dixo, por que usted, quen é? Porque está casado con unha vecina, se non xa levaba ahora que me iría unha malleira. Isto era ese contexto un pouco de medo, non? E que acontece dentro dunha igrexa, me parece un episodio singular, non? Que pase dentro da igrexa, que sean dúas mulleres, e a verdade é unha historia fascinante, non? Que aconteceu aí en Santa Cruz de Viana, sempre contada por miña avó, e a contar ao meu bisavó, e o Pancho de Guerra tamén me falaba deso. As caballeras, sí, bueno, eu non sei se, eu aí xe non teño datos, non sei se xa hai unha casa, sí, pero esa lá deso, non? Non sei se era nesa casa ou se chamaba así, por alguna parentela ou tal, se alguén ten un libro de tal. Eu me chegou unha historia así, e así pode transmitir, non? As caballeras. Dúas mulleres, non? Entón, o relato ten potencia, porque é curioso, desde logo non está na norma, non? Do mundo das historias que a veces se escoitan na memoria oral. Máis historias que teño por aí. Un momento. Bueno, aí onde pon o Barreirón, eu non sei onde sacan estes nombres, a veces é unha catástrofe, a veces miren as cousas e poñenche as Veigas, ou tal, as Veigas. Isto foi barbario toda a vida. Bueno, pois aí que nós chamamos o Monte da Capilla, porque, sí, aí parece ser que igual había alguna construcción, pero hoxe está todo o monte, non nos ha entrado ali. Pero aí te pon 723 metros de altitud, estas líneas orográficas, a mí me gustan tanto, os que van aí tamén con todo a mí, nos falarei. Aí aconteceu outra historia, que me transmitiron tamén os vecinos de Camián, e sobre todo nesta carretera, que é a carretera que é esta de Color Amarelo, que vai por aí, por debaixo do Monte da Capilla. Bueno, pois parece ser que houve un chivatazo, que alguén deu aviso de que estaba un escapado, un fuxido en Vilamén. Entonces, isto contaba o Pancho tamén de Guerra, non? E a Adelaida da Pérez tamén o contaba, que durante varios días rodearon con tanquetas a Guarda Civil, máis había presencia da Guarda Civil, todo a largo aí por debaixo do Monte da Capilla, é un alto, non? E o pueblo está máis baixo. Pois, aí tiñan, claro, controlaban perfectamente o pueblo. Se alguén se escapaba, se había movimentos, e durante varios días, pois, que estuvo rodeado o pueblo pola Guardia Civil, non? E a xente vigilada, controlada os que salían e os que entraban. E aí pasou unha historia, nese contexto, do
chivatazo, que habían fuxido en Damián, a mellor viría de Santa Uxía tamén. Pasou unha historia que eu levei a un poema, sabedes que a veces a poesía dá para moitas cousas, e que quería compartirlo con vos, está no Coto da Mina, algúns coñeceron. E vou pouco, porque xa estamos facendo así isto un pouco fotografías, así. Isto é rigor historiográfico. E quero compartirlo con vos tamén, porque é nese contexto, cando sucede esta historia, bueno, non podemos falar máis cousas, pero é cando acontece, non? Eu quero chamar o cerco, así, neste carácter épico, o cerco de Vilamena. Hai outras historias, pero podes ver perfectamente a que se refere que aconteceu con meu avó. Meu avó simplemente iba, debía vir da feira ou tal, e aconteceu esta historia, meu avó era. E así foi. A muller morrera afogada na pía de beber os polvos. Unha cuarta de auga podre é suficiente. Viñeran te buscar a casa entrada a noite, como no tempo dos fuxidos, cando a galga civil á volta da festa che rompeu a folla da navalla á altura da casa da pena. Seiches espido á pedra da ventana, remoía esa desgracia. Un corpo mollado sempre pesa máis. Pode un pobo herdar a traxedia? A que profundidade se pendura un animal para dar chegada? Bueno, esta historia que obviamente cando a Guardia Civil meteu a navalla no ano da escopeta, parece ser que a meu avó lle romperon a navalla, registraron e romperon a folla da navalla aí á altura da casa da pena, que vai sair agora tamén nunha fotografía. Esta fotografía que hai uns días nos pasou o neto da Adelaide, desa casa, o William, fotografía preciosa, por certo, do lugar de Damián, verdade, lugar do ben destes días. E parece ser que foi entón por aí, eu creo que me contou así miña avó, non? Unha fotografía preciosa, aí vedes, están na parroquia de Santa Cruz, aí das medas, os medoucos, de erva que escoxen nos sofáis, de patrimonio interno. E creo que ainda se acordo de facer aí o artículo do Antón, o García facía o suyo. E a casa da pena, ya vedes o val do Faro, que era unha fotografía igual dos 90, igual dos 90, os anos. Bueno, imos acabando, porque creo que se me estou pasando, non? Non, pois xa nada, xa non queda nada, que son as últimas historias, e esa aconteceu aquí. E este é un tramo da carretera que ven vos identificaredes, é un tramo da carretera que vai de Chantada, sube por Brigos, non? E entre Brigos e as Casas Novas, chegando ás Casas Novas. E está este tramo do camiño, que agora, claro, está moi cambiado, non tanto con respecto ao que foi na posguerra. E, claro, era frecuente que antes a xente baixase tamén a Chantada, especialmente nas feiras. Bueno, tamén había feira en San Vicente, por alá, entón a xente en Chantada viña, tampouco era necesario, non? Había cantinas, había tal, había outras redes de comunicación, os produtos chegaban. Pero, bueno, en Chantada viñase, non? E nese camiño, aí chegou aconteceu unha historia, este é o nome Xacotel, non é a Compostra Fonda. É a Compostra Fonda. Supoño que está tamén un poquinho cambiada por lo que foi a carretera, pero sí que é unha corga, non? É un terreo moi escarpado, e pasa unha regueira aí por baixo, por onde está sacada a foto. E aquí contábame miña avoa que a veces cando viñan da feira, que viñan para arriba, que subían para Santa Cruz de Viana, que se escoitaba os berros de xente aí ao lado, nos montes deste do lado. E claro, hai que poñerse no contexto, pós-bélico, non? De represión e demais. E eu dicía, pero como berraron? Dixo, sí, hai os de xente queixándose e tal. Claro, nós pasábamos pelo camiño, pois
irían a peso. Pero non me iban a sacudir. Dixo, ai, pero había che medo. A mellor era hecho unha trampa, estaban esperando para como se iba a sacudir e matar, ou darche unha golpe. Xa, home, pero unha persona tal. E dixo, sí. Pues pasaban e berraban, nos íbamos con medo e grabamos, eu teño pensado moito neso. Historia de Lucas. Acontecen aí na composta, no camiño de casa. Hai que verse no caso. E non xulgar, senón escoitar. Bueno, vou acabando, último tramo, moi breve, 5 minutos. Sí. Xa xito de epílogo, porque vai ser o piloto, entonces eu non me quero estender moito. E só quero darvos un pouquinho a miña visión, porque nós tamén investigamos sobre a memoria do piloto, Xosé Castroveira, que é un personaxe máis ambiguo do que parece. Hai moita xeografía por aí, pero como a todos, obviamente, somos humanos. E quero contarvos un pouquinho a historia. Claro, eu vou a ser máis pola zona do... Ainda que tamén chegou a zona de Riba, a zona do Val do Faro, pero quero que os fixedes aí, onde pon Alto de Recón, por encima de Lama Grande, que eu creo que isto xa non é nin lugar. Nós estuvemos ali, e ese é un lugar importante, porque aí está a memoria da que foi a súa muller, da que se chamou Mireia, non? E da que se chamaba Ramona. E é un pueblo que eu creo que non está ni catalogado como un pueblo. Sí que aparece aí no Instituto Xeográfico Alto de Recón, por encima de Lama Grande, e aí está un poquinho, bueno, nós estuvemos ali. É unha pena que eso estea así abandonado, porque Mireia sufriu despois as represiones por a morte do piloto, non? Represión económica e represión, bueno, na súa vida familiar. E bueno, despois de moito, nós éramos estudiantes, non? Estas fotos sacámolas nós, e podemos chegar a identificar, bueno, pues aquí era a casa onde vivía Mireia e onde unha ocasión paraba tamén un auto, sí, está todo rodeado de monte, isto é en Recón, non sei se algo non conocedes a zona, e isto é os restos os espacios da memoria que falamos, a necesidade de mantelos. Esta é a situación, isto estará uns 10, 15 anos a foto, imagino que está moi feliz, se non está xendo por aí. Isto é en Recón, é a casa da Mireia, eu puxei ese nome, parece ser, bueno, que se tiña como se moito porque sonaba francés, non? A aires de libertad. E bueno, xa vedes un poquinho a situación, cando aquí hai, desde logo, un proxecto de intervención, por lo menos un recordo, non? Está no Concello de Salmón. Aí está, un poquinho vedes as fotografías, son casas grandes, bueno, era un espacio que permitía tamén unha saída de cara á zona do Miño, que finalmente morre tamén, bueno, da vaca o piloto, de feito ele está aí enterrado en San Cid, esta foto son antiga, non sei se está un poquinho mellor recuperada a placa, pero se me faltaron aí unhas letras, e bueno, está enterrado aí, foi como sabedes, se non me equivoco, se non hai unha investigación nova que o limita, foi o último guerrilleiro, o último combatente abatido aí desde o ano 65, non? É moi tarde. E, bueno, xa non digo máis porque eu empezar a falar e xa estamos nos pasando. Entón, nada, a idea que tiña para deixarvos así conclusión é que, bueno, que sería tamén un proxecto mellor a facer, pero xa Antón e a Elena e o Cruz, o Rastro, xa non tedes tempo para presentar máis motivos de facer mellor uns lugares e uns espacios da memoria. E isto... Bueno, sí. Antón ten tempo, que Antón tendría que decir todas. Sí, no. Antón non sei se dará a vida máis. De uns pousadeiros, como digo, uns lugares para que teñan tamén unha carga. Eu gusto moito da xeografía da memoria, de como a memoria se apega aos espacios, como a terra tira por un. A veces chegas a lugares e dices, bueno, aquí hai algo. E poñer eso en valor, non? Ao mellor empezando por máis básicos, son os panéis, recuperando a memoria material e inmaterial, tan simple como iso, non costa nada, hai concellos que se fan. E despois xa, ao mellor, son lugares para a escoita, que tamén hai concellos que están facendo iso, espacios para sentarse, para que as xeracións maiores podan conversar cas máis novas. Sei que por xeracións que non vai acontecer, pero motivando eso, ao mellor poder ser unha boa idea, porque quero acabar así con un toque positivo
esperanza, porque, bueno, a pesar de todo, de que a xente nova moitas veces é desmemoriada e parece que só va o seu, non? Incluso no rural, non? Comprar un tractor máis grande, o estado máis grande, e o resto tal. Non todo é así. E tamén hai xente que, bueno, cando empezas a falar de lo que se fibra, pois tamén sabes escoitar e ten cousas que aportar. Entón hai que quedarse con eso. E, bueno, nada máis. Espero que non fose pesado e que o día sea frutífero. Non solamente a xente de Porchantada, senón que tamén como iniciativa popular, non? As veciñas e os veciños tamén teñen posibilidade de facer propostas e facer cousas en o activismo, en a organización. Antes dixen vos que vos ia a facer un breve resumo de como estaban organizadas as xornadas que presenté a Rafa e esquecime xa do demais. Imos facer agora, entón, unha pausiña breve de media horiña, máis ou menos para o café, despois seguimos con Paula Baliño, con Carlos Fernando e con Xurxo Allán. Facemos unha pausa para comer entre 2 e 4 e media e volvemos pola tarde con Olga Novo e con Santiago Ramírez. Vale? E así que nada, unha pausiña de media horiña, 20 minutos para tomar.